El siguiente es un espacio contratado. Radio Oriental no se responsabiliza por opiniones vertidas por conductores y entrevistados. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvido un domingo máis aquí a Sempre en Galicia. Temos un tempo soleado, ainda que con moita humedade, 96%. É fresquiño. É fresquiño. Está chovendo na capital de Galicia, Que en raro. Santiago de Compostela teñen 12 grados de temperatura. Ana, hoxe temos eleccións departamentales e municipales, sí. O voto é obligatorio. Sí, é obligatorio. Se precisan información, a Corte Electoral puxo a disposición do público este teléfono 10.215 10.215. O horario de votación é de 8 a 19:30, non é así? Así é. Bueno, pois con esta información empezamos o noso programa de hoxe. Música. O vindeiro sábado 17 de maio celébrase o Día Mundial das Letras Galegas con diversos actos culturais que no caso do noso patronato trasládase o luns 19 ás 7 da tarde. Este ano está dedicado ás cantareiras e á música do rural galego. A Real Academia Galega define a palabra cantareira como a muller que canta cantigas populares con un sonido agradable, meloso e crítico e que se acompaña a miúdo con unha pandeireta. A campaña enfocada para o Día das Letras Galegas busca reivindicar o papel das cantareiras, pero tamén do mundo rural galego e na tradición oral da nosa forma de ser, con unha academia, como dicía o seu presidente o domingo pasado, convertida en folclore, porque promover o rural non só produce calidad, senón que conserva, inspira e cría futuro para os que veñen atrás. Ben sabido é que si en Galicia hai algo que nos gusta máis que unha festa, é unha foliada, e con ela comenzan as letras galegas. As cantareiras foron, son e renacen cada día na forma de vivir nas nosas aldeas e lugares,
convertindo todo aquilo que xurde como anécdota, como crítica, como picardía ou como misterio en unha copla na boca desas cantareiras que foron e son figuras fundamentais na cultura galega, como as famosas vellas de Mens ou Eva Castiñeiras ou Carmela dos Queixos. Vela aquí, amigos, un exemplo. Pequeniñas e ben feitas, así as quere o meu Pedro, nin pequeniñas que espanten, nin grandes que metas medo. E outra, non penses porque marchas me vou a quedar máis prove. Se contigo tiña 10, agora quedanme 9. Galicia, pois, amigos, o único país do mundo que ten como emblema da cultura a unha muller. Eso é a proba de que somos un país completo, un país que cante e baila, un pobo que cante e baila, un pobo con alegría e tradición. Baile, canto, regueifas, coplas, mallas e romerías, como mostra de unha cultura popular, non é só vida pasada, senón presente e futuro, para manter e recrear a nosa identidade. Porque temos unha importantísima lírica popular, transmitida por vía oral de xeneración en xeneración, pero sin soporte escrito. Cancións que acompañaban o traballo do grupo nas fías ou nas segas. Regueifas entre homes e mulleres nas que lle botaba con unha pandeireta, unha botella croquelada e a súa imaginación para enlazar cancións improvisadas. Por terra e por mar, ata Fisterre chegaron os bárbaros, os celtas, os romanos, os vikingos, os suevos, os visigodos e os árabes, todo eso somos nós. Como pobo desprendido, regalamos a musicalidade do noso idioma a través dos nosos troveiros e a sabiduría das mulleres. Rosalía, Doña Emilia, Sofía Casanova, María Casares, Margarita Ledo, fixémolo con elas e tantas outras, mulleres lúcidas, poetas, novelistas, historiadoras, tantas, todas elas formando parte do vello carballo arraigado ás letras galegas. Somos, pois, amigos, un país, unha cultura en vanguarda. Pandereteiras e cantareiras, símbolo claro do noso xenio creador. Pero tamén cantareiras que naceron nas Américas, como a nosa Cristina Fernández, dignísima representante da muller cantora galega. Escoitémola en esta copla popular. Ay la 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 lelo, ay la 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 la, ay la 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 lelo, ay la la lo, ay la la. Moza que está na ventana, que apuntado pano fora, retírate para dentro, co pano no manemora, ay la la. La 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 lelo, ay la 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 la, ay la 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 lelo, ay la la lo, ay la la. As rapazas da Coruña non hai unha que son todas, botan dos pares de medias pra facer as pernas gordas, ay la la. La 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 lo, ay la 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 la, ay la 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 lo, ay la la lo, ay la la. Al entrar en la Coruña, el primero que se ve son as mozas na ventana e as camas en facer, ay la la. Ay la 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 lo, ay la la, ay la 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 la, ay la la, ay la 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 lo, ay la la lo, ay la la. Da tua ventana a miña hai unha larga cadea, toda chea de suspiros, toda de suspiros chea, ai la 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 lelo, ai la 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 la, ai la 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 lelo, ai le lelo, ai la la.
Ei vos vai a despedida, ei vos vai a derradeira. Acabouse o chocolate, rompa a cafola larpeira. Ai la la, ai la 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 lelo, ai la la, ai la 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 la. Ai la la, ai la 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 lelo, ai la lelo, ai la la. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, cando son as 9:15 da mañán aquí en Montevideo, as 2:15 da tarde en Galicia, vamos a ir hasta o embarcadoiro do Sil, que lle parece? Porque ali está o patrón do catamarán, que vai polo Sil. El chamase Xosé Ángel Gómez Figueiras, pero máis conocido como Anxo Muiño. Naceu en Tarragona, aí cerquiña de Rianxo, xe é a segunda vez que fala con nós en Sempre en Galicia. Un home novo que empezou a escribir poesía aos 12 anos, que combinaba, claro está, co traballo do mar como tanto mariñeiro. Agora témolo ao teléfono. Anxo Muiños, moi bons días dende Montevideo. Hola, bo día, Toni. Como estás? Bueno, aquí andamos. Anxo, fai poucos días presentaches, ou fai pouco tempo presentaches unha saga de 3 volúmenes que teñen que ver con viaxes, ca historia, etc. Son Navegando por Anián, Landeseiva e Eterno Mar de Lot. Como foi recibido pola prensa e polos lectores esa saga dos 3 volumes? Pois ben, a verdade, eu estou moi contento, sí. O primeiro volume pois empeza en Suecia, remata en California, o segundo volume nunha illa da Polinesia, da Seiba, e o terceiro volume é dun cigano irlandés que bueno, é un grupo étnico que non son romanís, entón, bueno, un pouco así, non sei, estou che dando. Entón marchase cunha cigana romaní. Entón eso non cadra ben aí na familia romaní, non? Entón é unha saga porque, aunque son independentes os libros, porque o antropólogo sueco, pois, que é o pai de Fanes, a de Navegando por Anián, pois tamén sale por aí. Entón enfío os 3 libros, non? Creando esta saga literaria. Xa habías comentado... A verdade que tuvo moi boa acollida, sí. Habías comentado aquí en Sempre en Galicia aquel famoso libro teu Máis allá de Ulises, que era tamén dun estudiante sueco, non? Desconsolado de amores, que buscaballe sentido a súa vida cerca do mar. Sempre o mar nos teus libros, non, Anxo? Sí, hasta ahora sí. Hasta ahora o mar sempre anda por aí. Sempre o mar, ou os barcos, ou navegación fluvial, porque tamén en Xinque pois van polo río Danubio para baixo ata as illas gregas, non? Entón aí entronco ca filosofía dos estoicos, os cínicos, os epicuros. Sí. O sea, faslle un canto de libertad, unha metáfora ao mar, verdad? Como en libros como Ábresme a porta ao océano. Eso ten algo que ver tamén coa túa profesión de patrón de catamarán? Sí. Eu tamén empecín de rapaz xa traballando ca familia, non sabes, na batea e así
bueno, dentro do mar tuven como varios oficios, varios cargos, entón, claro, sempre está presente o mar, como non. Cantos libros levas xa escrito? Van 13 libros escritos. Sí. Cantos libros levas? Dixeches cantos? 13. Hai 13 libros. É todo un récord. Sí. É todo un récord este, Anxo. Pero ademais, eres activista pola naturaleza, non? Sí, desde mozo, pois, en grupos ecoloxistas, sobre todo, é unha cousa que me doi moito, non? Como, eu que sei, o tema dos incendios, da contaminación, da eucaliptización. Agora temos o problema aí de Altri, non? Que queren meter aí un monstro, unha macrocelulosa terrible aí no corazón da Galiza, non? Sí, é unha cousa que me preocupa moito. Pode dañar a ría, en outros lugares, sí. Pode dañar incluso a ría da Arousa, non? Sí, porque o río Ulla desemboca na ría da Arousa, claro. Fállanos un pouquiño deses viaxes que faz co catamarán polo río Sil. Pois o embarcadoiro chamase a Veleda, porque a aldeiña que está máis cerca chamase así, pertenece ao Concello de Teixeira, e nós, pois, saímos río abaixo, chegamos hasta a zona máis escarpada do Canón, metémonos a mellor un pouco nunha zona que se chama Rabacallos, que desemboca ali un riño, pero fai como un pequeno esteiro. Tamén hai veces que entramos nun afluente que se chama o río Mao. No río Edo tamén temos entrado algunha vez. Entón procuramos non facer sempre o mesmo percorrido, ter variacións, non? E tamén plantexamos facer rutas culturais. De feito, xa dunha vez veu un amigo meu, Iván Garmen, dando un concerto de arpa, outra vez tamén unha amiga, Ana, pois hizo un recitaliño, dunha vez veu Abelino González facer un contacontos. Procuramos que haxa así un pouco de diversidade. Tamén hai veces que vamos río arriba, por variar un pouco a ruta. Procuramos que non sea sempre a mesma monotonía. Claro que sí, pero dedicaste aos tours dos turistas, non? Eu ando de patrón, e o meu compañeiro Alfonso Rodríguez, que ademais fai visitas teatralizadas guiadas no castelo de Monforte, facendo de Conde de Lemos ou de monxe no mosteiro de Santo Estevo. Ele é o que fai a locución, o que fai o speech. Volvendo aos teus libros, Anxo, estuveches nas feiras do libro de Santander e máis de Cantabria, non? Sí. E como foi aquelo? Pois ben, de feito a min empezaranme publicando en galego en Cantabria, co libro Ulin e máis co libro O Alén dos Barqueiros. Entón a editorial Fanes pois díxome si presentaba ali máis a la de Ulises, e así foi. Un ambiente moi festivo, a xente preguntando moito, moi interactiva a presentación, sí. En canto a poesía, que libros tes feitos, Anxo? Teño Ulin, teño que transcurre, o primeiro empeza en Irlanda do Norte, teño Do, que significa duelo, e teño Abresme a porta do océano, e despois teño dentro desta triloxía que acabo de sacar, Resurrección House, pois ten misturo narrativa con poesía con ensaio. O cigano irlandés que mencionaba antes, pois é aficionado a escribir haikus, entón intercalo partes narrativa con haikus. E a parte ensayística é de falando do pobo de Ron. O pobo de Ron son os ciganos, o pobo romaní, e tamén falo dos ciganos irlandeses, que é o grupo étnico máis discriminado de Europa.
Estos días estás celebrando en Santiago a Feira do Libro en Compostela. Pasaches por ali ou tiñas interés en levar algunha das túas obras aí a Santiago? Ai, é que non tuve tempo. Co tema do catamarán non tuve tempo. Estuve fai como 4 anos, estuve na Feira do Libro, e tamén no Selís, ca librería Ainea, pero este ano non foi posible. Bueno, en que estás agora escribindo que? En que estás, en poesía ou... Agora estou en narrativa. Ajá. Agora estou un pouco ca continuación de que pasa co cigano, porque chegou a Terra do Fogo. Bueno, pasa por Brasil, por Uruguai, por Argentina, e ao final en Terra do Fogo pois desaparece a cigana, non? Entón estou un pouco continuando aí con ese misterio. Chega a zona de Terra de Palmer, a Antártida, o cigano aí cunha canoa dos Haus, destos nativos que vivían no sur de Terra do Fogo, e ao mesmo tempo vinculo a onde está a cigana realmente, porque a cigana non está aí, a cigana está en Landaseiba, na illa da Polinesia. Entón é como a continuación de 2 libros. Pois aquí estou. En principio quero titulalo Rí, que se ríe, non? A ver como fluye. Dá moito traballo, hai que estar continuamente aí, dalle, revisando e tal, a ver como vai. Anxo, debe de ser moi bonito, precioso ese panorama que se pode ver, que o turista pode ver subido a un catamarán aí polo río Sil, porque debe de ser dunha belleza estupenda, dunha belleza maravillosa, non? A xente queda contenta. Os que xa levamos por aquí un tempo, claro, xa sí, é bonito, pero xa entra como na rutina. Non é ese impacto do primeiro día que ves, non? Que dis que verde é isto, que cantís hai, que reflexos hai no río. Claro, os primeiros días é fantástico, non? Despois xa caes un pouco aí na rutina, non? Como é no meu caso, non? E como se arman esas excursións? Perdón, non entendi a pregunta, Toni. Como se arman eses viaxes, eses tours por los ríos Sil? Bueno, pois mira, podese vir por aquí, podese vir polos embarcadoiros espontaneamente. Hai 3 embarcadoiros, digamos 3 empresas, aquí concretamente, onde estou eu. Entón, si hai sitio, xa ves, así de isofacto. E despois hai a posibilidade de chamar por teléfono tamén á empresa, ou por internet, ou de reservar por internet. Bueno, Anxo, moitísimas gracias pola túa presencia aquí en Sempre en Galicia unha vez máis, que teñas moita sorte, que vendan moitos libros deses, porque realmente tes moito interés en escribir, que é cousa moi bonita, e tamén é cousa moi bonita que ese chico reconozca o teu traballo, tanto no mar como coa pluma. Un abrazo grande desde Montevideo, Anxo. Grasiñas, Toni, unha vez máis. Encantado de volver a falar contigo. Moi ben, moitas gracias. Las cerezas, que va lo meu amor,
Amigos, recorremos agora as novas culturais que sobresalen na prensa galega de estos días. Un premio para Margarita Ledo Andión. Polo seu compromiso coa lingua e cultura galegas, a cineasta Margarita Ledo Andión recibiu en Barcelona o segundo premio Letras Galegas Vivas. O premio consistiu nunha escultura do artista Anxo Berlanga, inspirada no universo dos libros. No acto de entrega, Margarita reflexionou sobre a situación na que se atopa actualmente a lingua galega e sobre os desafíos que afronta. Bueno, levan a ONU a situación da lingua galega hoxe. Exactamente, un problema porque ti sabes que si o que deron as enquisas é para preocuparse. Claro. O presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, Marcos Maceira, e o presidente da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega presentaron na Organización de Nacións Unidas en Xenebra un informe sobre a situación do idioma galego. No informe sinalan os incumprimentos de acordos internacionais en relación aos dereitos lingüísticos por parte do Estado español que afectan distintos aspectos da vida das persoas como a educación, a administración de xustiza, a toponimia, o dereito ao propio nome, entre outros. Pola súa banda, a vicepresidenta da Mesa, Elsa Quintas, reclamou eliminar as restricións ao uso do galego no ensino, na docencia e no material didáctico. Isto é bravo, non? É bravo. Bueno, a semente de vencer. Foi inaugurada en Santiago de Compostela a mostra A semente de vencer, 50 aniversario do asasinato de Moncho Reboiras pola ditadura franquista. Participaron na mostra artistas como Alejandro Mosquera, Laura Caneira e a ceramista Paula Pereira, entre outros. En total, un grupo de 14 artistas homenaxean a figura de Moncho Reboiras. Pereira sinalou: para as persoas da miña xeración que estamos comprometidas con causas emancipadoras é unha figura esencial, mais se cadra para persoas máis novas aínda segue a ser unha figura pouco ou mal coñecida. Por iso son necesarias iniciativas como esta. Esta ceramista da que fala esta nova, Paula Pereira, non sei se te lembras, foi entrevistada aquí en Sempre en Galicia, é unha das fillas de Fernando Pereira, sí. que fose secretario do patronato. Pois Paula é unha das fillas de Fernando Pereira. Pero falando de Moncho Reboiras, faime recordar a Jesús Gómez Miño, porque Gómez Miño era foi moi amigo de Moncho Reboiras, traballaban os dous en Astano. Foi asesinado precisamente aí, estaban nun edificio, mandáronos salir, non saliron, e cando saliron a Guardia Civil pegou un tiro, matou, no? Por eso recordo tamén a Gómez Miño en este recordo que se lle fai a Moncho Reboiras. Faleceu Nieves Pérez Lusquiños, sí, contame quen era. O pasado mes de abril faleceu Nieves Pérez Lusquiños, a protagonista do filme Nación, estreado en 2020. A ver, cando decimos a protagonista do filme, non é que fose actriz, non, senón que a película Nación está baseada na súa vida. Bueno, este filme Nación, que, como dixemos, foi estreado en 2020, foi dirixido xustamente pola cineasta Margarita Ledo Andión. A película narra a loita das traballadoras da fábrica de cerámica da Pontesa, en Pontevedra, que pechou no ano 2001, e a súa perseveranza na defensa dos seus dereitos. A protagonista desta loita da Pontesa foi Nieves Pérez Lusquiños, que nacera en Soutomaior en 1953 e que tan só con 14 anos entrara na fábrica de louza de Pontesa, onde traballou durante toda a súa vida. Pois esta muller faleceu hai poucos días, no pasado mes de abril. Pois non falleceu moi bella, non? Porque se naceu en 1950. Non falleceu moi bella. Bueno, que che parece se vamos á música? Imos escoitar Pausa sobre do balado por A Kenya.
Moi boas tardes, Xacobe. Que veñan boas Pepiña, vinte vir polo carreiro e esperei unha amiguiña. Pouso saco no balato, Moi cansada non che veño. anda muller pra dicirche o grande amor que che teño. Ese contra che moi vello, chámase con toda carta. Dígase todos os mozos que falan cunha rapaza. Pepiña, quero che tanto, teño che tanto cariño. Sempre cando te non vexo, poñome por ti toliño. Xacobe, ti quererasme, pra que queres eses tocos? Si é verdade que toleas, hai chegar feria pros locos. Pepa, antes de alegría, ora polo máis sagrado, teres mozos que te queiran, pro ningún tan namorado. Os amores e os rapaces se falan cunha solteira. Desde que logran a súa, buscan en a quen te queira. Eso a mí non mo digas, para min dache moi claro. O mal que algúns fixesen, non deben outros pagalo. So formal que hai poucos, a que é feo que o diga. Das mulleres que eu conozo, ti é a mellor amiga. Ti é o sol que me alumbra, sempre que estou traballando. Estreliña que me guía, no tempo de ir camiñando. Eu senti non teño acongo, eu senti morro de pena. Eu senti non sei o tanto, cando non te vexo, nena. Eu dun amor estou presa, e quixera verme libre. Que será se ti me queres, e non é imposible. De piña da miña alma, e diña do meu cariño, moito máis te querería, se me deras un biquiño. Xacobe, xa vou partía, moito lle ten cuidado. Vai seguindo teu camiño, non temos nada falado. Se vives con esa idea, podes ir cuidar las cabras. Noches son daquelas nenas que se fían de palabras. Noches son daquelas nenas que se fían de palabras. Noches son daquelas nenas que se fían de palabras. Bueno, unha morea de actividades no Día das Letras Galegas en toda a nosa colectividade, con pandereitas, gaitas, bailes e cantos por todo Montevideo. Contanoslo, Ana. Sí, ti sabes que en moitas oportunidades teñen feito en conxunto espectáculos as agrupacións de música, baile, danza das distintas institucións. Ajá. Galegas. Pois nesta oportunidade tamén celebrando o Día das Letras Galegas farase unha xuntanza de todas os grupos das institucións para celebrar o Día das Letras Galegas, que será o mesmo sábado 17 de maio ás 6 da tarde, ás 18 horas, no local da Unión Hijos de Morgadanes, na avenida San Martín 3427. Eso será o sábado, O sábado 17, o Día das Letras Galegas, coa participación dos grupos de danza, música, de todas as institucións galegas. Que ben, non? E dentro da colectividade temos que decir que xa quedan poucos días, pero que aínda segue aberta a convocatoria para o programa Conecta co Voluntariado, que está dirixido a rapaces de 21 a 30 anos para facer xa mocetes, que rapaces de 21 a 30 sí, pero para facer voluntariado en Galicia, aqueles que estén interesados
poden obter máis información na delegación da Xunta de Galicia en Montevideo, que está na rúa Maldonado, esquina Río Negro. Bueno, agora sí, agora vamos a falar do noso patronato, ver. O noso patronato tamén temos bastante actividade para este mes. Primeiro quero dicirche que o sábado onte, este sábado pasado, fíxose o bingo chocolate sí, no patronato, claro. Participou moitísima xente. Sempre vai moita xente. Sí, sempre vai moita xente. Bueno, a parte social tamén é importante, claro, verdad? Interactuar, estar a falar entre os amigos. Nesta oportunidade, ademais do clásico bingo que se fai, participou tamén o obradoiro de contacontos. Eu non estiven presente, pero sei por, distintas mensaxes que me chegaron que estiveron moi ben, contaron contos Susana de León, que é a coordinadora do obradoiro de contacontos, e tamén Alejandro Dardano, María del Carmen Álvarez, Nené, estiveron moi ben, contaron os seus contiños, de maneira que é precioso isto de participar uns obradoiros coas distintas actividades que mezclar, non? Unha cousa ca outra. Participación dun obradoiro en actividades que non son específicas dese obradoiro. Así que non foches comer o chocolate. Non, nesta oportunidade non. Bueno, e tamén imos agora a falar do que temos por diante. O día 19, Luns 19, Día das Letras Galegas no Patronato. O día das letras propiamente é o 17, pero o caer sábado pasouse para o luns seguinte, de maneira que no Patronato celebrarase o Día das Letras Galegas o día luns 19 ás 7 da tarde, ás 19 horas. Nesta oportunidade, como xa falamos, homenaxeando as cantareiras, claro. De maneira que a participación, quen levará adiante esta homenaxe, será o grupo dirixido por Lorena Beco. A propia Lorena falará un pouquiño da importancia e do que é a cantareira, e logo, pois, imagino eu que poderemos escoitar algunhas cantigas. Sí, moi bonitas, que xa escoitamos aquí tamén sempre en Galicia. Exactamente, así que lembrade entón o luns 19 ás 7 da tarde no Patronato, Día das Letras Galegas coas cantareiras. Bueno, con Lorena Beco, que o mellor rinda leva a neniña porque está completamente chifladiña pola súa é que é preciosa Ignacia, é preciosa. Bueno, o día 23 vaise celebrar o Día do Libro, cunha lectura, todos poden participar este día, xa lles daremos agora, pero posiblemente sexa entre as 4 e as 6 da tarde, sí. Calquera pode ir cun texto que teñe que ser un texto que este publicado. Van ter 3 minutos para ler o que desexen compartir cos demais ese día, que para celebrar o Día do Libro que organiza Nedi Varela e Susana de León. Que ben. Así que recordade, isto vai ser o día 23. E logo xa máis adiante, pero para que vayan reservando o día, o xoves 29 e o venres 30 teremos a función de teatro A lenda de Xoán Bonhome. É unha obra moi bonita, digamos que simpática. Sí. É histórica. A lenda de Xoán Bonhome está preciosa. Ten que ver con bueno, non imos adiantar agora moito, pero sí tedes que reservar o voso lugar. É dicir, por suposto que é gratis como todas as actividades do Patronato, pero queremos que todo o mundo teña o seu asento, de maneira que hai un número limitado de cadeiras, de sillas, para que todo o mundo este cómodo para presenciar a obra de teatro. Entón sí que teñen que anotarse para o día xoves ou para o día venres, como que irades ás 7 da tarde, para ver a lenda de Xoán Bonhome, o teatro no Patronato. Poden chamar por teléfono a Teresa para anotarse para calquera dos dous días. E bueno,
Por maio xa está. Xa está bien. Por maio. E xa que falamos de maio, vamos a escoitar este tema que é precioso. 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 Luis Eduardo Batallán. Luis Emilio. Emilio. Luis Emilio Batallán. Aí ven o maio. Aí ven o maio. Aí ven o maio de flores cuberto, puxéronse a porta cantando meus nenos. Os puchos furados pra min estendendo, pedironme crocas dos meus castiñeiros. Pasai rapaciños calados e quedos, que o que polo de hoxe quedarvos non teño. Eu son vos o prove, o povo galego. Pra min non hai maio, pra min sempre inverno. Cando eu me atopare de donos libertos, e o pan non mo quiten trabucos e prestemos. E como os do abade florezan meus eidos, chegado habrá entonces o maio que eu quero. Queredes castañas dos meus castiñeiros, cantademe un maio sin bruxas nin demos, un maio sin cegas, usuras nin preitos. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación
que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Recordad, amigos, que temos os cursos do patronato tamén, Sí, esquecimos cando falamos das novas do patronato mencionar que ata o mes de decembro o patronato leva adiante varios cursos que paso a comentarlles. Obradoiro de contacontos, o coro, declamación, fotografía, introducción á lingua e cultura galegas, Obradoiro de galego, historia de Galicia, Obradoiro de literatura, óleo, baile, pandeireta, o grupo de teatro que está xa por presentar a súa obra este mes. Pero ainda hai tempo para anotarse, verdade? Poden ir en calquer momento. Sí. Normalmente son cursos que, bueno, comezaron a maioría no mes de marzo, algúns en abril, pero poden empezar o curso en calquera momento. Así que sí, son todos grupos abertos que poden iniciar cando poidades, verdade? Claro. Bueno, Ana, o 9 de maio de 1983 na súa cidade de Lugo falecía Ángel Fole. E ise é o motivo de que falemos hoxe de Ángel Fole, porque estamos no mes do seu falecemento. Pois veña. Fole naceu en Lugo en agosto de 1903, escritor de literatura fantástica e teatro humorístico. Sendo moi novo, coñeceu a Álvaro Cunqueiro, co que o uniu unha profunda amizade que lle durou toda a vida. Entre 1929 e 1933 viviu en Santiago de Compostela. Alí, xunto ao seu amigo Cunqueiro, asistiron aos faladoiros do Café Suízo e do Derbi, nos que compartiron con personalidades como Rafael Dieste, Luis Seoane ou Fernández del Riego. Entre as súas obras máis destacadas atopamos algunha como A luz do candil, Terra Brava, Contos da néboa, Historias que ninguén cree e a peza de teatro Pauto do Demo, unha parodia concibida polo autor como un divertimento escénico. Seguiu escribindo durante toda a súa vida. En 1985 publicou O conto de nunca acabar. E como lle decíamos ao principio, faleceu o 9 de maio de 1986 na súa cidade de Lugo. Dedicóuselle o Día das Letras Galegas no ano 1997. Existe en Lugo unha estatua de Fole. Mira, isto é un caso moi curioso. Dixemos ao comezo que foi un escritor de literatura fantástica. Sí, Bueno, pois mira este suceso extraño que imos relatar agora. A ver. Existe en Lugo unha estatua de Fole dun tamaño algo exagerado, digamos que é moi grande a estatua. Moi exagerado se temos en conta que Fole era moi baixiño, era máis ben baixiño. Recordete baixiño, sí. Bueno, pois hai pouco o xornalista Miguel Anxo Murado relatou en La Voz de Galicia o encontro que tivo con Fole un día en Lugo. Nesa oportunidade, o escritor comentoulle que Fellini plaxiara un conto seu para o filme Amarcord. Mais tarde díxolle Fole que tamén podía tratarse dun caso de telepatía. Fole era moi amigo da telepatía, verdad? E dos fenómenos paranormais, como amosan moitos dos seus contos. Por iso, pareceulle moi curioso a este xornalista Murado un suceso curioso que aconteceu en 2020 e que ten que ver coa estatua de Fole da que falamos. Unha señora contou na televisión de Galicia que ia camiñando moi lonxe do lugar no que se atopa a estatua de Fole cando de súpeto topou coa estatua. A señora aseguraba que era imposible que percorrera esa distancia nese tempo, de maneira que debería tratarse dun caso de teletransportación. O asunto houbese encantado a Fole, pero o máis probable
e que a señora camiñase distraída e chegou xunto á estatua sen darse de conta. Posiblemente fora iso, Posiblemente, ¿no? Pero quen sabe, o millor foi simplemente un caso de teletransportación, vai ti saber. Pois isto foi o que temos de Ángel Fole, un amigo que tamén foi moi amigo de Manuel Meilán, sabías? Naceron o mismo ano, foi moi amigo de don Manuel Meilán. Bueno, vamos a esta canción Era de María Galicia. do Ceo. Era Galicia un puro valo oco de densidade, verde fume morno. Era Galicia a chaira máis espida, inerte néboa, sobrillo de lodo. Era Galicia, esguío vento agudo, encrequeñando en si todas as cousas. Era Galicia, un árbore lentamente ensumíndose un pouco a cada hora. Era Galicia, cega voz de terra sen vengar, mudos ecos que nos moven. Era Galicia, un mar perfectamente denso, sen luz e con sabor a homes. Era Galicia, a patria do traballo de nunca terminar pola broa. Era Galicia, un home sin cabeza, era unha ver Galicia, esperanza angosta. Traballo de nunca terminar pola broa. Era Galicia, un home sin cabeza, era unha ver Galicia, esperanza angosta. Amigos, toda esta semana que se celebra a Semana do Día das Letras Galegas, hai por todo Galicia publicacións, artigos de prensa, conferencias, grupos de pandereteiras, grupos de cantareiras que recorren as vilas e cidades da nosa terra levando ese gracejeo que ten a nosa cultura musical, esa cultura milenaria que se estende de pais e fillos, e de fillos a nai, aunque non teñan un atril donde escrito, senón que é invento da xente da nosa terra. Icía, Varela e Xosé Manuel Varela están hoxe no Museo do Pobo en Santiago de Compostela, seguramente nos están escoitando tamén desde ali a nós, e mandamoslle felicitacións por ese traballo que están desenrolando ao largo de todo Galicia, levando as cancións, a música do folclore galego, esa música que enternece, pero que tamén axuda as cantareiras, como pasa aquí en Montevideo, por exemplo, as cantareiras da nosa querida Lorena Beco, que aprenden a falar galego cantando, Que bonita cousa, aprender a falar galego cantando. Ana, que tes nas túas mans? Non, eu quería, hoxe, cando falamos das actividades do patronato, mencionamos a función de teatro A Lenda de Xoán Bonhome, que vai ser presentada este mes, pero tamén quería comentarlles que temos outra obra que vai ser presentada un mes despois, que a Fiestra Valdeira, pero a Fiestra Valdeira
traducido ao castelán, porque temos un grupo de teatro en galego e outro grupo de teatro en castelán, de maneira que esta... A ventana, será? A ventana vacía. Exacto, la ventana vacía, que é outra forma de dar a coñecer a este autor que é Rafael Dieste, sí, que é o escritor, está vinculado a Uruguai tamén, moi vinculado a toda a familia Dieste, exactamente. Que xa falaremos deso. Somente quería comentarlles eso. Para esta segunda obra aínda non temos a data, pero vai ser aproximadamente a fins do mes de xuño, de maneira que tamén que saibades eso. E somente recordade de que se trata isto de a Fiestra Baldeira, que ten que ver cun bello mariñeiro que está retratado como mariñeiro nese cadro, e que a súa muller e a súa filla queren que o cadro non amose que foi un mariñeiro. Parecelle moi vulgar, moi baixo. Exacto, parecelle unha cousa que, a ver, por que non terá ese cadro mellor un fondo máis señorial en vez de lanchas. Entón, bueno, como el sinte que defende iso. Defende porque el sinte nunha parte el fálalle a filla e dille: ter sido mariñeiro é para min algo máis, moito máis que ter deixado de ser pobre. Claro. Pero eso ti non o entendes. Claro, é algo que el sinte moi dentro, como parte do seu ser o ser mariñeiro. Pero vai ser en castelán, de maneira que xa estamos invitando tamén. Tedes para todos os gustos. O xoves 29 de maio e o venres 30 tedes a lenda de Xoán Bonhome, que tamén é moi bonita, moi bonita. É moi bonita. E logo xa faremos a Fiestra Baldeira. Bueno, recórdate de ir a votar hoxe, e recorda tamén que o Día das Letras Galegas espérate a ti e a túa familia, tanto no patronato como no... Exactamente, o día 19 ás 7 da tarde agardamos por todos no patronato coas cantareiras de Lorena Beco. Que pase moi ben, amigos, hasta o domingo que ven, aquí estaremos, sempre en Galicia. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.